Son moitas as propostas formuladas polo BNG do Barbanza para conmemorar o mes das letras. Entre as máis reivindicativas destacan as campañas para o restablecemento da toponimia oficial nos concellos de Ribeira e da Pobra. No caso de Ribeira, Galiza Nova vai emprender unha acción para restaurar a legalidade do topónimo, o único correcto que é con B, e despois, desde a Pobra do Caramiñal, tamén se vai a facer un roteiro sinalando, poñendo sinaléctica dos topónimos e microtopónimos do lugar de Santo Isidro de Posmarcos. Xa no caso de Boiro tamén anunciamos que se van facer repartos informativos con información e poemas da homenaxeada deste ano, que é María Victoria Moreno. Tamén en Rianxo se acometerán diversas iniciativas relacionadas coas letras galegas durante a próxima semana. O día 19 ademais, o Concello rianxeiro promoverá a creación dunha biblioteca galega na sede da Fundación Xosé Afonso en Lisboa. O día 19, en Lisboa, o Concello de Rianxo vai promover na sede da Fundación Asociación Xosé Afonso a creación dunha biblioteca galega na sede da Fundación. Ali iremos, presentaremos pois, os 100 clásicos ou os 100 libros básicos, por así decirlo, da nosa lingua, da nosa literatura, para que teñan unha sede permanente en Lisboa, na sede da Asociación Xosé Afonso. Vai levar o nome de Castelao, daí que a promoción do Concello de Rianxo esteamos presentes nesa fundación. Deses volumes, deses 100 volumes referenciais da nosa literatura que van a estar a disposición dunha asociación que ten sede en todo Portugal. Son, creo que unhas 10 sedes provinciais e nós teremos a Biblioteca Castelao, a primeira Biblioteca Castelao será na sede da fundación en Lisboa. Pero sen dúbida o acto central será a manifestación convocada pola plataforma Queremos Galego o propio día 17. Haberá autobuses gratuitos que partirán ás 10 da mañá dende Ribeira, con parada nos 4 concellos.